Bueno, buenas tardes. Gracias, amigas, amigos, por acompañarnos en este día importante para Xerais. En este acto entregaremos los galardones a las personas ganadoras do Premio Xerais de Novela, do Premio Merlín de Literatura Infantil e do Premio Jules Verne de Literatura Juvenil 2017. Este es el primer año que celebramos a nuestra festa sin la mirada atenta de Agustín Fernández Paz. Los últimos años estaba con nos a través de la red. En Xerais, ainda no nos afixemos a su ausencia, e para intentar paliarla, trouxemos y compartimos con vos o que nos dejó a su escrita. Ahí tedes un mundo de palabras de Agustín Fernández Paz, un libro que fió, que coseu e bordó, co fío da inteligencia a su traductora Isabel Soto. Malia non poder seguir escoitando a súa voz, si é posible gozar da súa lección de vida, lúcida e coherente, aprender e aproveitar da súa pedagogía literaria, accesible para calquera e tan valiosa para os profesionais da mediación. A letra da canción que agora vai cantar a banda dos Cueiros é unha homenaxe a Agustín Fernández Paz, o rastro que deixamos. Centro dun labirinto, a cidade dos desexos, unha lúa na fiestra, a nede interminable o rayo veloz. Teño flores radiativas, contas por palabras, yo dentro dun labirinto, a cidade dos desexos, unha lúa na fiestra, a nede interminable o rayo veloz. Ahora sé que ya no tengo corazón de cebra ni fantasmas, no me corredo, pero sigo con peso aire, la playa da esperanza con una nube de colores, no corazón. Cartas de inverno, tesouros, dragón, segredos, un radiante silencio, soño, corazón, no bosque, y Skywalker, todo universo. Teño ratos, teño medos, unas cartas de inverno, tesouros, dragón, segredos, un radiante silencio, soño, corazón, no bosque, y Skywalker, polo universo. Ahora sé que ya no tengo corazón de piedra ni fantasmas, no me ocurrió, pero sigo con peso aire, la playa, la esperanza, con una nube de colores, no corazón. Quede o amor.
Algunhas estrelas rematan a súa vida apagándose lentamente, mas hai outras que reventan nunha explosión extraordinaria, moi brillante, o que se chama unha supernova. Ahora mesmo aí está visible unha supernova que reventou hai moi poucos días. Reventan cunha supernova. Isto é extraordinario porque cando unha supernova reventa, sementa o espazo de todo o que había aí dentro, de tal xeito que os trozos, os anacos rotos do corazón de ferro espállanse polo cosmos. Siguen por aí, poden seguir dando voltas durante miles, millóns ou miles de millóns de anos. Ata que, algún día, un deses anacos do corazón dunha estrela rematou topando con este planeta. Rematou chegando a este planeta en donde existen seres que son quen de reconstruir a súa historia. Somos os seres humanos, grazas ao coñecemento científico, capaces de facer algo tan extraordinario como saber de onde saiu este anaco de ferro. Sumada, toda esta secuencia é extraordinariamente improbable, casi imposible, pero sucedeu. E aquí estou eu agora, aquí con todos vós, suxetando este anaco de pedra, esta pedra negra que literalmente un trozo do corazón dunha estrela, unha estrela que hoxe xa non existe. Moitas grazas. Boas tardes. Reunido o xurado da 32ª edición do Premio Merlín de Literatura Infantil, convocado por Edicións Xerais de Galicia na illa de San Simón, o sábado 3 de xuño do 2017, é constituído por María Alonso Seis Dedos, Ana Domínguez Santomé, María del Carmen Ferreira Bo, Carlos González Rodríguez, Lucía Rodríguez Co. E sendo secretaria do mesmo, con voces en voto, en representación de Edicións Xerais de Galicia, quen lles fala Elena Pérez. A Berta aplica. Título, Muriel. Autora, María Canosa Blanco. Moi emocionada, como se pode ver, porque levo inventando poemas dende que teño 3 anos, escribindo contos dende os 7, novelas aos 13. Levo facendo isto máis que a calquera outra cousa na miña vida. E todo este tempo, pregúntome se estaría a facelo ben, se paga a pena, se realmente serve para algo. E de aí paso a preguntarme, daquela, por qué. Pois porque non podo deixar de facelo. Non podo deixar de crer nos meus soños. Non podo deixar de contribuir a crear o soño do meu país. E que sería de nós sen soños, sen contos, sen música, sen arte, sen cultura, sen ilusión? Nada. Por iso non perdo a fé, nin o compromiso, pois escribir é un acto de amor, ademais de traballo. Por iso é porque me acompañaron grandes persoas neste camiño, os mestres, os da escola e os dos libros. Moi boa tarde a todas, moi boa tarde a todos. Reunido o xurado da 9ª edición do Premio Jules Verne de Literatura Xuvenil, convocado por Edicións Xerais de Galicia, na illa de San Simón o día 3 de xuño de 2017, é constituído por Xavier Campos Villar, Inés Fernández Prieto, Manuel Loureiro Giraldez, Mar Montenegro Prado, Yaiza Peixoto Sánchez, e actuando como secretario, con voz e sen voto, Xosé Manuel Mopedrosa, en representación de Edicións Xerais de Galicia, acordou concederlle o premio por unanimidade a obra presentada baixo o lema Ceiba de Luz. A novela asinada co lema Ceiba de Luz, e que leva por título Ceiba de Luz tamén, pertence ao autor Manuel Lourenzo González.
A obra conta con 18 personaxes, como dixeron, e todos mantidos sempre en primeiro plano. É dicir, son 18 personaxes que se encontran nun medio moi pechado, inhóspito para eles, unha selva. Tratei de imaginar, non estiven ali nunca, pero tratei de, con moito esforzo, imaginar como podía ser, con documentación, etc. Pero resulta que estes personaxes están todos en primeiro plano, son todos partícipes activos e, bueno, pois tiven que facer o esforzo permanente de telo sempre eso, en primeiro plano e con protagonismo pleno constantemente. É un esforzo que vos, os que escribides e tal, vos podedes imaginar. O mérito para min está en que aquelas persoas que me coñecen saben que son escribindo sempre excesivo na cantidade. É dicir, eu collo o meu ordenador e quero escribir algo, e escribo, e sigo escribindo cando xa debía ter acabado. Así me salen a veces unhas novelas excesivamente longas, excesivamente ou non, depende, pero que podían ser máis breves, quizás. Neste caso, é o motivo de orgullo que conseguín en, creo que son sobre 200 e pico de páxinas, non chega ás 300, contar esa historia que, se me deixo levar pola miña ansia personal, pois daríame o mellor para 600 páxinas, tranquilamente. E ata sempre. Boa tarde. Reunido o xurado da 33ª edición do Premio Xerais de Novela, convocado por Edición Xerais de Galicia na Illa de San Simón, o día 3 de xuño de 2007, e constituído por Lois Pérez Díaz, Diana Pastoriza, Marcos Lorenzo, Ana González Liste, Afra Torrado, e actuando como secretario, con voces en voto, Fran Alonso, en representación de Edición Xerais de Galicia, acordou concederlle o premio por maioría a obra presentada baixo o lema Venum. Procedemos á apertura da pleca. Título da novela: A arte de trobar. Autor: Santiago Lopo. Por iso penso que a presenza das nosas obras fora de Galicia é fundamental. Porén, non abonda só con outorgar axudas económicas á traducción, se logo esquecemos o percorrido das novelas traducidas. Compre acompañalas e mimalas no seu periplo, saber se están visibles nas librerías de todos os continentes, e promocionalas. Por que non imaginarmos unha xornada das letras galegas nas librerías máis senlleiras do planeta? Se hai 8 séculos a literatura galega era universal en boa parte de Europa, por que non soñarmos co mesmo hoxe? A miña intención ao escribir A arte de trobar é que as persoas que hai 800 anos citolaron, xograron e trobaron na nosa lingua salten dos manuais de literatura e se mesturen coa sociedade actual. Que se canten as súas cantigas, que se fagan versións das súas melodías e que se reviva a súa poesía. A ocasión é boa. O azar obxectivo fai que unha novela que comezou a ser escrita hai máis de 7 anos gañe este premio na Illa de San Simón e que a súa publicación vai a coincidir coa presenza en Vigo da nosa acta de nacemento poético, que así lle chamo eu, con permiso dos estudosos, ao percamiño Vindel. E vou a ler o que nos escribiu Agustín nas últimas páxinas do Soño do Merlo Branco. Ese é o destino que desexo para min. Ser a merla bella que lle fala os merliños na hora do solpor. Quero aprenderlles os nomes das cousas, contarlles as historias máis fermosas, facelos rir e emocionarse cos meus relatos.
será o meu xeito de descubrirlles todas as maravillas que a vida agarda para nós. E así seguirei vivindo durante moito tempo, na memoria dos outros, tal como agora viven as palabras dentro de min. Grazas.